Bueno, documentar a industria, a min gústame facelo, non? Gústame investigar, gústame coñecer, non? Todos os proxectos, todas as historias que hai detrás deses proxectos, non? De esa historia do videoxogo. É un prazer, é un orgullo, pero dende logo tamén a veces é unha responsabilidade. Bueno, eu son Joa Turnes, son informático de profesión, pero bueno, a verdad que dende hai moitísimos anos, desde que era moi cativo, unha das miñas grandes paixóns son os videoxogos, non? Como eu digo sempre, todo o que teña botóns e pantallas a min chamame a atención. E bueno, combinado con outra paixón que teño tamén, non? Que son, gústame facer páxinas web, internet é algo que tamén me apaixoa, e casi dende que tiven internet na casa, lá por mediados dos 90, xa empecé a facer páxinas web, non? Sempre foi algo que me atrapou, eso de poder compartir información, non? Crear eu proxectos, non? Divulgativos, contar eu algo, non? Ou falar eu de algo, sempre me pareceu atractivo, non? Co paso dos anos, digamos que esas dúas paixóns, non? O tema das páxinas web, de internet e o tema dos videoxogos, pois uníronse, non? Irremediablemente. Un día, pois, correuseme facer unha pequena reportaxe sobre videoxogos feitos en España, non? Que aquí en España se están facendo os videoxogos interesantes e que se podría facer unha pequena recopilación, non? Dos que saíron recentemente, dos que están tendo máis éxito, dos que poidan sair a futuro, non? Que poidan parecer interesantes. Tratando de documentarme sobre o tema, vin que non había ningunha fonte a que acudir para informarse desto, non? Había aí dous temas que me encantaban e que me gusta un pouco encher os ocos ao mellor que non está enchendo outra xente, non? Pois aí decidime a crear de Buego, non? Que é basicamente unha base de datos de videoxogos feitos en España e que, bueno, que ao longo dos anos pois foi evolucionando, non? Foi bifurcándose, non? E cubrir o videoxogo dende máis perspectivas, máis que puramente documental ou de información, pero bueno, sempre con esa intención de documentar o videoxogo español, non? E divulgalo e tamén pois apoialo, non? En última instancia. Bueno, ainda que de Buego xurdiu primeiramente como unha base de datos, non? Para ter documentadas e, bueno, clasificados todos os videoxogos que se fixeron aquí en España, os estudios, os desenvolvedores, etc. Como a xente nos comezaba a contactar, non? Os propios estudios e desenvolvedores, pois enviábanos información, non só para ter registrados os seus xogos na base de datos, senón tamén pois para que poidéramos falar deles, non? Divulgar sobre eles e comunicalos. Pois, bueno, ao final vímonos na obriga, non? Por así decirlo, de ir ampliando, non? O espectro, non só ser unha base de datos, digamos, que hai que consultar, senón pois nós tamén ser un medio de comunicación, non? A primeira parte que saiu foi a parte do blog, non? Que, digamos, o típica blog no que comentas noticias, faz análises de videoxogos, pois faz entrevistas, etc. Pero, bueno, a verdade é que logo co tempo pois fomos explorando outras vías, non? Tamén creamos un podcast, non? Un podcast de videoxogos pois que comenta a actualidade do videoxogo español, como é lóxico, os últimos lanzamentos, etc. Exploramos, aínda que quizáis non con tanto éxito, o tema de YouTube, de facer directos, non? Xogando videoxogos españois ou facendo entrevistas a desenvolvedores. Bueno, en definitiva, consideramos que tiñamos que explorar todos os formatos, non? A nosa disposición, ademais do audio e do vídeo, pois consideramos que nos quedaba unha última fronteira que era o tema do papel, non? De explorar o formato impreso. E bueno, xurdiu a idea de facer un anuario, non? Como unha recopilación de todos non, pero dos videoxogos que dende o equipo de Buego consideramos os máis destacados do ano. Xurdiu a idea do anuario, non? Unha recopilación dos videoxogos que ao noso xuizo son os máis interesantes por diversos aspectos do ano. En definitiva, intentamos comunicar, non? Esa labor que intentamos facer de falar sobre os videoxogos feitos en España, en Galicia tamén en concreto, por suposto, a través de todos os formatos posibles, non? Intentando chegar a todos os públicos, non? A cada cual o formato que máis atractivo lle parece. A divulgación é unha parte fundamental da preservación, non? É algo que está vinculado porque necesitas divulgar se queres documentar. Coa labor de divulgación, bueno, primeiramente estás comunicando o que estás facendo, non? Que é unha parte importante, non? Ter aí un arquivo guardado nun soto para que non o vexa ninguén, por moita información que teñas, se non a compartes non sirve de nada, non? Pero a comunicación é importante non só por dar a coñecer o que estás facendo, senón porque tamén estás facendo que esa comunicación teña un retorno, non? Tamén queres atraer, non? A medrar esa rede, non? Para que cada vez che cheque máis información e o teu arquivo sexa máis completo. Así que para min é fundamental a comunicación para a preservación. Bueno, ao longo destes anos, pois a verdade é que a medida que vas
documentando, non? Vas recopilando información sobre a industria, pois vas coñecendo un pouco, non? E vas vendo cousas que che chaman a atención, non? Hai xente con moito talento, non? Xente que realmente ten habilidade creativa, non? Para facer videoxogos, bueno, o videoxogo realmente para min é o elemento cultural definitivo, non? Porque engloba aspectos de arte, de programación, que para min tamén é un arte, de música, de son, de deseño esquemático, de moitos aspectos, de narrativa, de texto, digamos que para min engloba todas as artes prácticamente nunha soa e bueno, para min hai moito talento creativo aquí en España. O que falta moita capacidade industrial, non temos, digamos, ese chip de crear algo coa finalidade de logo vendelo, non? Creamos algo porque nos gusta ou porque creemos quizáis que pode servirlle a alguén ou que pode interesarlle a alguén ou non, pero o que vin é que falta moita iniciativa co fin de vivir dos videoxogos. É dicir, eso pode xurdir un proxecto pequeno ou non tan pequeno, pode acabar facendo que ese estudio, que ese desenvolvedor pois viva dos videoxogos, pero casi de rebote, non? Falta moitas veces esa iniciativa, esa chispa de decir, vou a facer isto para vivir dos videoxogos. Casi que se ve como algo negativo, non? Como se faz un videoxogo dicindo que o faz para vender, como que casi está mal visto, non? Hai que facer un videoxogo porque é a túa ilusión, queres facer algo que che guste, a túa paixón son os videoxogos, e bueno, eso lévanos a que se ve que hai capacidade, que hai talento, pero que despois os proxectos ás veces con moito talento morren porque non hai unha base, digamos, industrial ou emprendedora detrás, non? E bueno, que me chamou a atención, non? Que ás veces non digo que todo o mundo teña que facelo con esa intencionalidade, que non ten por que ser así ni moito menos, desde logo non me representa tampouco, pero sí que boto de menos que esa intencionalidade, non? De facer videoxogos, de ponerse a facer videoxogos que xurda cunha idea empresarial e que iso nos poida levar a facer proxectos máis grandes, non? En definitiva, que pois crear emprego e que a industria medre, non? Dese xeito, non só con pequenas iniciativas desperdigadas ou, digamos, en esa ansia empresarial, senón que, bueno, que haxa un pouquiño de todo, non? Que iso ao final o que forma a industria. Para min, desde logo, é importante, non? Que todo este traballo que estou facendo eu, que está a facer o equipo que temos en Debuego, para evitar que algo sexa olvidado, hai que transmitilo. Conservar o que se está facendo agora, que non se perda, porque a cultura é a nosa memoria, non? A cultura é como unha memoria colectiva, que todos aportamos, non? O que nos creamos, axudamos a que esa memoria pois perdure no tempo, non? Mentras que haxa unha cadena que siga transmitindo a información, evitamos que desapareza, que morra. Que é moi importante, non? Que se garde esa memoria, que perdure para disfrutar dela, para coñecer o pasado. Cada vez que morra unha persona, morra unha historia. Para proxectar o futuro incluso tamén, non? Intentar transmitir o máximo de historias posibles e que as miñas nenas e nenos pequenas, cando teñan a miña edad, o transmitan á seguinte xeración e que o transmitan con cariño. Para min é o primordial. Nós somos Miguel e Leticia, somos presentadores do programa da Televisión de Galicia de Palmira Lara. E somos profesores de música, baile, pandeireta tradicional, e no noso tempo libre pues, dedicámonos un pouco a percorrer Galicia, descubrindo o patrimonio oral, as cancións, bailes, pues, costumbres, todas que se foron perdendo de Galicia, nos recuperámolas. Palmira conta un pouquiño eso, as nosas aventuras, indo por Galicia adiante, perdéndonos, conocendo historias diferentes. Basicamente, somos uns frikis do tradi. Bueno, nós empezamos a compartir vídeos en redes sobre o que nos gusta, sobre a música, sobre o baile, sobre as cousas que nos apaixoan. Pois chegou a xente indicada, unha produtora pois quixo ir adiante co proxecto, facer un programa sobre música tradicional para a televisión pública, algo que non se estaba facendo. Tiñan pois, un público que agora vemos que é un público bastante xeitoso, teña moita xente. E así nace un pouco, a través do seu profesor de pandeireta, que conocía pois, a unha chica da produtora, e xuntámonos cos directores, empezamos a rolar isto, e canto nos demos conta, estábamos grabando un programa de televisión. Claro, sobre todo coa idea de darlle visibilidade a certas historias, a certas persoas que se non fosen un programa deste tipo, pois non se coñecería. Estamos dando voz a xente que nós pensamos que son verdadeiras artistas, que elas mismas, as mulleres e homes de Galicia que tocan, cantan, bailan, non lle dan mérito ao que de verdade saben, ao que como vamos onde elas e dicen, pero isto para que vos vale, isto non é nada. Para nós é un mundo, sabes? É a cousa máis importante que facemos a día de hoxe. Entón, darlle visibilidade, voz a todas esas artistas descoñecidas, invisibles, non? Llevaron unha vez, pois é un orgullo.
ademais que son enciclopedias, saben de todo, de absolutamente todo. Entón, que teñan a oportunidade, porque para nós Palmira non é tanto que sexa un programa noso para ensinarnos nós, senón precisamente toda esa xente teña a oportunidade de contarlle a súa vida, a súa historia, os seus coñecementos para que... De darlle importancia que merecen. Poder conservar tradición oral popular transmitida de xeración en xeración a 2026 a nos é unha sorte, é unha responsabilidade, é un disfrute. Porque, claro, nós non descubrimos a pólvora, non? Hai xente que fai isto, pois, desde os anos 70, 80, 90... Todas as xeracións que fan o que facemos nós pensan que é a última oportunidade que teñen para recopilar. Entonces, poder facer isto 2026 con as comodidades de ter, pois, poder gravar mismamente con un móvil, a xente que viviu festas e que aprendeu a bailar, a cantar sin profesor, nun mundo no que non ni siquiera había luz eléctrica, é un flipe, non? Porque é como un viaxe ao pasado sen necesidade de máquina ninguna. Claro, eu sinto-me moi afortunada porque outros aspectos da historia hai nos que estudiar, pois a partir de restos arqueolóxicos, a partir de textos, pero que nós temos unha porta ao pasado aberta e podemos preguntar todo o que queiramos. Eu sinto-me moi afortunada de poderlo facer. Somos Indiana Jones en versión 2026. Jallo. Estas historias ás veces veñen a nós. Nós sí que é certo que imos por Galicia adiante, falando con diferentes persoas, pero moitas veces, cando menos o esperamos, de repente, pois achega unha veciña que sabe tocar, que nos conta algo. Non sei, todo flúe dunha maneira moi cómoda, porque realmente nós o que facemos é pois, como se fósemos os seus netos, e fósemos un domingo tomar un café coa abuela. Entón, recomendo a todo ao mundo que algún día que se perda por algunha aldea gallega que pete nunha porta e que lle diga quero aprender das cousas de antes, porque vanche abrir a porta en todos os lados e o que se aprende é completamente maravilloso. Claro, nós non é que conozamos a xente onde que vamos, nós collemos un mapa, decimos que consello che ten a mellor pinta, e ostras, aquí hai un consello que se chama Crecente. Pois vamos a descubrir e vamos preguntando pois, a xente que atopamos, vamos facendo amigas e amigos de 70, 80, 90 anos por todos os lados, a veces hasta nos preguntamos de hasta que punto somos pesados, de estamos molestando, pero como norma general vemos que a xente lle gusta moito falar desto, da súa juventude, de contarnos pois, a rapaces novos, xa fomos máis novos, pero rapaces novos, pois o que a elas lle gusta, e de feito a xente que non nos deixa nin marchar, como están a veces están solos, unha, dúas personas ou tres que as escoiten, valoran moito e agradecen, e nós agradecemos a elas, eso, creamos relacións de amistad, de chamarnos por os cumpleanos, tal cual unha amigo que estudiou con nós, pois en abuelas. Claro, cando descubrimos unha historia que realmente que distía, ao mellor son a última persoa que escoita isto, que teño a capacidade de podelo gravar, a mí personalmente emocioname e ao mesmo tempo eu sinto unha grandísima responsabilidade, porque, claro, están compartindo contigo ese momento e aparte eres moi consciente do efímero que é todo. Sí, nos, o sea, divertímonos moito nesto, pero tamén choramos moitísimo. Aparte somos dúas persoas que choramos por todo. Pero o tema da, pues, temos moita sensibilidade por isto, e hai certas mulleres que dan certas circunstancias, pues, que che tocan máis a fibra, non? Tes pues, sempre poño o mesmo exemplo, sí, choras que choro tamén. Estuvemos con unha muller en Cervantes que ela, bueno, pues, non se podía mover, estaba na cama, pero sabía cantar, tiña unha das vozes máis bonitas que vin nunca. Pois, ca súa amabilidade, pois, contamos aquí íbamos, e ela, pois, queríanos cantar a toda a costa. Entramos na casa, víamos como a vida da familia estaba feita alrededor da abuela, o sea, todos pararon de facer todo o que estaban facendo, pois, para escoitar a abuela cantar. Entonces, pois, momentos como ese sí que che tocan moito fibra, non? Son, pois, que de verdade valen a pena. Aprendemos moitísimo e disfrutamos, rimos, choramos, pero gustanos moito. Sí, entonces, claro, xa non gravamos con vídeo ni nada, foi solo audio. Ao principio era como, non se preocupe, non queremos molestar. Pero o señor quería cantarnos, porque quería eso, enseñarnos todo o que sabía.
os fillos todos escoitando, que non é o habitual, é que os fillos suelen pasar moito das abuelas. Pararon todo o que estaban facendo, sentáronse todos ao lado da cama a escoitar a abuela, e cando a abuela se equivocaba, pois elas axudabanlle. Precioso, foi unha das cousas máis bonitas que viví nunca. Unha persoa con certa idade pois empeza a mellor a ter problemas de mobilidade, problemas de memoria, e sí que vivimos cousas moi complicadas de xestionar porque claro, ves que esa persona tenos pasado xente que quería que quería bailar e que non podía ou... É bonito, pero, bueno, é sentido. Moi bonito, moi emocionante, pero claro, a vida ás veces pois complícase. Moitas veces como que tendemos só a querer escoitar como as partes positivas. Moita desa xente, moitas mulleres sobre todo, tiveron unha vida moi dura, que tamén moitas veces, acordaste cando comentabas ti que no xeito de cantar, moitas veces tamén estás escoitando como esa persona como che está contando unha historia, como está contando a súa propia vida. O modo de cantar, pues, normalmente había unha muller aquí en Santiago que se chamaba Herminda, que ela tiña unhas cancións, unhas melodías das máis bonitas que oi, pero o ela cantar é melancolía pura, porque tuvo unha vida durísima, que ela sempre lle gustou cantar e bailar, pero facío pues, con esa melancolía de, sei, un xeito de cantar tan que está impregnado das súas vivencias super propio. É igual que pois Pilar Turnes, outra veciña de aí do Concello de Ames, totalmente opuesto. Ela, por moitas penurias que tuveran, ela foi unha muller feliz, arroutada, botada para diante, e eso está nas súas melodías. Ves que canta con unha alegría, con, sei, as vidas das persoas e as cancións que cantan, as que saben, as que salen de dentro, están totalmente fusionadas. Eu creo que unha cultura empeza a desaparecer cando se deixa de falar dela. Si a deixas de transmitir, se deixas de investigar, de sentir curiosidade por ela, claro, eso desaparece, eso morre con cada persoa que falta. Vai un cachiño da cultura alá. Entonces, eu creo, non sei se no tema dos videoxogos tamén é sí, igual. sobre todo nos primeiros tempos, non? Se non hai alguén que se preocupe de guardar esa memoria, non? Que parece que está aí e que sempre vai quedar, non? Que de poñela por escrito ou gravala ou como sexa para registrala de algún xeito cada unha da súa maneira, non? Pero que non confiar tanto ao mellor na memoria da xente porque se esquecen das cousas. Además, eu creo que é moi importante registrar canto antes porque moitas veces tendemos a esperar. Bueno, pois isto como está moi recente, valorámoslo menos e intentamos ir ao mellor cara ao de máis atrás, pero creo que é super importante registrar o máximo posible porque esa información que ao mellor nos a día de hoxe non a valoramos tanto, pero nuns anos que vai ser moi valiosa, sobre todo pola tendencia que ten a vida e a historia a cambiar, a evolucionar. A divulgación é completamente necesaria, porque algo do que non se fala non se sabe que existe, e sobre todo se se pode facer dun xeito adecuado que poida chegar a máis xente mellor. Hai moita xente que non lle gusta X cousa por descoñecemento. Sí. Por exemplo, pues no noso ámbito, claro, hai xente que descubre o trad e di, pero como había isto? Eu non sabía que había unha maneira de vivir da música, do baile, disfrutando. Eu cos videoxogos, pues pasou un pouco parecido. Eu nunca fun de videoxogos. E esta fala moitísimo dos videoxogos que lle gustan a ela. É como que, pues te engancha, probas, ou teño un compañero... Por lo menos animaste a probar. Exacto. Pode gustar ou non. Pero gracias á divulgación pode chegar a máis xente, a abrir pues, un mundo de luz e color a alguén que o desconocía. Sí, é algo típico que se di, por exemplo, cos profesores, non? Se tes un profesor que che sepa transmitir ben a súa materia, non che ten por que chegar a gustar, pero sempre se che vai facer máis fácil, non? Non todo o mundo ten por que ser un gran comunicador, nin facer redes sociais para comunicarlo, pero mellor simplemente o feito de irlo trasladando aos teus fillos, netos, irmáns, curmáns ou veciños, o que sexa, ter esa vontade, non? Esa iniciativa de compartilo con quen ti podes, non? Pois sí, claro, se ti tes esa iniciativa de contar algo, ademais de contalo con énfase, con cariño, a xente vai nos coitar de outra forma. Sí. Dar importancia a todo, non? Que parecen pequenas cousas, pero mellor o día de mañán probablemente son moi importantes, son pa xente. Facendo as cousas desde o cariño, sabes transmitirlo e facer que chegue a máis xente. Cada vez que morre unha persona, morre unha historia. Cada persona aporta algo distinto. O feito de que nós tamén estamos un pouco como nunha conta atrás, porque claro, houve unha ruptura xeracional aí na hora de transmitir, entón temos uns pouquiños anos para facelo, que imagino que eso que no teu caso tamén cos primeiros criadores que é un pouco parecido. Sí, é o que dicías ti tamén, parece que hai ao mellor temas ou épocas ou zonas que
que ao mellor que tes máis controladas, non? Que tes moita información, bueno, xo sei todo, non? E de repente atopas algo, no meu caso, pois unha persoa pois que durante X anos estivo facendo videoxogos ela sola, ou con unha empresa pequeniña que ao mellor non tuvo moita repercusión, non? E tiras dun fío do que ves que hai un hueco que ti non sabías que existía, non? Canto máis aprendemos, máis nos damos de conta do pouco que sabemos. Que moita xente dinos, claro, como levades moitos anos facendo isto, sabedes moito. Ao contrario. É que é super bonito descubrir eso, ser conscientes de que non é algo único, senón que é un abanico de cores inmenso. Claro, totalmente. Bueno, para min preservar o videoxogo para min é fundamental, sobre todo porque no tema do videoxogo cada vez menos, pero todavía moito temos ese estigma, non, do videoxogo que parece que non está ao mesmo nivel cultural, non, que o resto, que o cine, que a literatura, que a escultura, calquer elemento cultural que se che ocurra. E máis, sobre todo, non, como son digitais, pois todavía, digamos que lle pesa máis o tema de considerarse cultura, non? Pero hai videoxogos que realmente penso que enriquecen a mente moitísimo máis, o espírito e a alma, e enriquecen moitísimo máis que obras culturais que teñen ese respeto por estar nunha biblioteca, nunha estantería ou nun museo colgadas da parede ou na praza do pobo feitas en pedra, non? Entón, para min, axudar a que o videoxogo teña esa consideración de cultura que o é, para min é fundamental e, bueno, síntome orgulloso de poder aportar o meu grau de area e tamén, bueno, por suposto é unha responsabilidade, non? Pois cando empezan entidades representativas a nivel nacional a contactarte, non? Para pedirche información como a Biblioteca Nacional, pois, bueno, sintes unha responsabilidade, non? Se ademais de facelo, pois estamos facendo ben, non? Sobre todo con esa finalidade de que o que facemos pois sirva, non? Tamén para o futuro, non só agora, senón que esa información que estamos recopilando, todos eses datos que temos aí guardados, pois que ademais de guardalos, pois que os guardemos ben, non? E que os clasifiquemos ben e os comuniquemos do xeito propio, non? Do xeito que se esperan as entidades que ao mellor se encargan a nivel oficial, non? De preservar o videoxogo e que lles pode chegar esa información a que sirva para que nun futuro, se nos polo que sexa este proxecto, agardo que non, pero se este proxecto remata, pois que polo menos o que fixemos que sirva, quede como un legado, non? Do que te podes sentir orgulloso e tamén, ainda que sea unha responsabilidade, penso que é necesario, non?